De, pois sí que se veu arriba, sí, parecía que estaba ensayando así novamente Ora, xa sabemos que vai ser a dinámica do Partido Popular Vir aquí, os temas así que o portavoz considere que teñen interese Vai nos dar un mítin e é unha forma de ir ensayando para a, a campaña electoral É curioso, porque na presenta un cláster cultural E despois nos dá un mítin en perfecto español Que curioso Hai que variar, hai que variar. Defendemos a cultura da Galega, defendemos... Queremos que se chame centro Alexandre Bóveda e despois no seguinte punto, bumba! Efectivamente, efectivamente. Bueno, eu, para empezar co, co tema, o que lle quería pedir o señor Reis, se efectivamente, queremos... E así o dixeron os veciños, os veciños da Plataforma Non Ampliación a Dar de Placeres solicitaron dos grupos políticos que non utilicemos a ampliación de dar como arma política. Polo tanto, unha vez que se acadou un acordo unánime da corporación, de todos os grupos, a pesar, despois do que tivemos que escoitar do portavoz do Partido Popular, pedindo que baixo ningún concepto se amplía a depuradoraidade, traslado deso a Xunta de Galiza e o Ministerio, que son os que teñen alguna competencia nesta materia, uns polo terreo de dominio público e outros porque son os que teñen a competencia en depuración, eu creo que ese acordo unánimo debería facer reflexionar e retirar a moción porque realmente podemos ir coa forza dun acordo unánime diante da Xunta e diante da nova directora de Aguas de Galicia, que é o Agardo, que como foi concelleira até onte no Concello de Compostela, coñeza cales son as competencias municipais e cales son as da Xunta. Pero por si hai alguna duda, voy as ler, porque aquí acabamos de oír un mítin sobre as cousas que teria que ter feito o alcalde para eliminar as bacterias da ría, que de momento os tubos de sanamento non depuran, depuran os sistemas de depuración, que foi algo absolutamente dun curso de CCC, máis que de medicina, falou manual de CCC das bacterias coliformes. Vou ler. Lei de aguas de Galicia. Lei 9-2010, de 4 de novembro, de aguas de Galicia, que sustitúe a conocida como Lei da Rías do ano 2001. Obxetivo ordenar as competencias da comunidade autónoma de Galicia dos entes locais galegos en materia de agua e obras hidráulicas. Artigo 1. Seguimos lendo da lei, porque a lei, esta lei, aprobouse únicamente co voto do Partido Popular no Parlamento Galego, eh? tamén yo digo. Competencias dos entes locais, concellos, entendernos, e algúns que estén mancomunados, o tratamento das aguas residuais respecto das instalacións non comprometidas no ámbito do artigo 32 desta lei. O sea, que só so son competencia do Concello todo o que non este no ámbito do artigo 32 da lei. E vamos ao artigo 32. Disposicións especificas no ámbito de saneamento e depuración das aguas residuais. Declárase, o sea, todo o que está aquí non é competencia municipal. O sea, yo lín hai un momentiño se quero, yo repito para que nos vayamos enterando. Declárase de interés da Comunidade Autónoma de Galicia o servicio de depuración de aguas residuais urbanas, cuxo ámbito material comprende a regulación, planificación. Planificación significa que a xunta e a que ten que decir como, cando e donde. Donde si planifica... Espera que sigo que hai máis artigos na lei, eh? non te penses que este solo. Botade un vistaciño. A aprobación definitiva de proxectos a construcción e a xestión, a explotación e o mantemento das estacións depuradoras de aguas residuais. Pero non só das estacións depuradoras, da rede de colectores xerais. Iso incluye o interceptor que vai pola ría e os bombeos que lle teñen empaquetado o Concello. E que xa o señor Pedro Sacandor, alcalde, dixo que era competencia da Xunta, fíxense. Seguimos. As conducións de verteduras que formen parte do plan de galego de saneamento que así considere a Xunta. Polo tanto, a depuración é non só competencia da xunta, sino que está considerada de interés xeral da comunidade autónoma. Eso que quere decir? Pois nos vamos a outro artigo, que é o que di resime xurídico. Artigo 29, vai tomando nota, si quere, eu tomei antes dos coliformes. Artigo 29, résime xurídico das obras hidráulicas de interés da comunidade autónoma de Galicia. A aprobación definitiva do proxecto, anteproxecto ou documento similar das obras hidráulicas declaradas de interés da comunidade autónoma, e como ya acabo de decir, todo o sistema de depuración, non só as depuradoras, todo o sistema de depuración é declarado de interés xeral, conforme indicado no artigo anterior, levará implícita a declaración de utilidade pública e a necesidade de urxente ocupación dos bens e adquisición de dereitos para os fins de expropiación forzosa e ocupación temporal. Vaya, Esta declaración refírese tamén aos bens e aos dereitos, tata. Punto 2 do mesmo artigo. As obras hidráulicas de interese da comunidade autónoma non precisarán de licenza municipal. Outra cousa que se está repetindo constantemente, que non é certo, os concellos non teñen ninguna competencia en depuración, ninguna, porque así o marcou o Partido Popular nunha lei que votou exclusivamente a favor. E as obras hidráulicas, Non precisarán licencia municipal, nin estarán sometidas a ningún outro acto de control preventivo municipal. Así, declaro, e iso é o artigo da lei, iso non inventamos nós. Iso é o que di a Lei 9.2010, que, por certo, sustitúe a do 2001, que xa decía o mismo. Xa decía o mismo, a que se conocía como Lei das Rías, Lei Cuiña. Por que esa Lei de 2001 xa decía o mismo? Porque a Directiva da Unión Europea que se fai referencia cando se fala das sancións é do ano 91 e daba uns plazos moi limitados para ter as rías saneadas. E a xunta non o fixo. E colleu en exclusivas competencias ou porque unha dar que xestionaba o Concello de Pontevedra pasou a xestionar a xunta? Porque era a súa competencia. porque xestionan a dar de Souto Mayor? Por xestionan a dar de Cambados? Por que nesta lei a unha disposición transitoria dándole un plazo aos Concellos para que se si xestionan unha dar e pasen a xunta? Por que a xunta estableceu un coeficiente de vertedura nesta lei para que todos os cidadáns, os de Pontevedra, que vertemos os nosos a nosa rede sumido e os vai a unha edad xestionada pola xunta, temos que pagar un imposto, a parte do canon da agua, que se chama coeficiente de vertedura. E ese coeficiente de vertedura é un imposto da xunta para a mellora das obras hidráulicas. Por que o pagamos? Porque a dar é competencia da xunta e a xestiona a xunta. Non se pode seguir engañando a xente. Eu alegro-me de que haxa un acordo unánime da corporación, por eso non entendín o tono do señor Domínguez, alegro de que haxe ese acordo para que lle quede claro a xunta e, ademais, ora que hai cambios en Aguas de Galicia, pois, agardemos que a actitude da nova directora se xa diferente da anterior, do anterior director, e que realmente non se amplía dar de placeres porque non é necesario, non é necesario. E que se faga un plan, por certo, plan de saneamento, vostede dí que o alcalde sempre estuvo a favor, pero xinda non está rematado e non existe. Donde está o plan de saneamento da Ría de Pontevedra? Igual lle enseñaron a usted en alguna reunión do Partido Popular, pero oficialmente ese documento non existe. En ninguna reunión, e asegurolle que menos a última, asistín a todas, se plantexou ampliación de ADAR. Eso foi en notas de prensa da conselleira despois de reunirse co xerente de ENCE. Cuidadito, aí foi donde falou a conselleira. Nos alegamos o emisario, por certo. A eso, someteuxa a informe de Concello e o Concello presentou alegacións. Unha delas, precisamente, porque non se entende que conecten fora do que é o terreo da dar neste momento. Oste, sea, levo tocho, o Concello de Pontevedra, os Servicios municipais de Pontevedra, elaboraron os informes para facer as alegacións correspondentes. Eu o que digo é, o que lle pido, señor Rey, novamente, é que, tal como pediron os veciños, e tendo claras as competencias, porque, de verdad, que está valendo do DOGA, Respetemos o acordo unánime de opoñernos claramente a ampliación de edad. Retire, retire a moción. Por certo, o señor Domínguez non dixo que iba a votar. Eu o que lle pido é que retire a moción, si realmente queremos levar unha postura de forza.